sabes que na Pena da Meda hai a cabeza do porco? No. Entón podemos ir hasta ali. O poderío dos Andrades chegaba á Pena da Meda. Hasta aí. Despois da Pena dos Freixós, a cabeza do porco era de outra familia que non sei que... De outra familia adinerada. Exactamente. Entonces parece ser que os Andrade, a cando viñan pa aí, que se xuntaban co outra familia, na outra pena. E tiñan aí onde se bañaba, onde lavaban a, vamos dicilo así que non era verdad, a reina. Colleu na, onde estaba, colleu na ahora a autovía. E cambiarna, está baixo na beira da carretera. E ti non sabes a Pena dos Freixós? Ti acordaste deso? Sí. Eso non o quitaron de iso, quedou enterrado debaixo da autovía. Sabes que había unhas penas que partían... Sí, ali arriba da finca de... Bueno, da finca de... E hai tamén 21 anos que se tumbou. Que era na finca de... Na finca dos da Pena de Medo, da casa dos teus abuelos. Era unha pena moi grande, chamaba a Pena grande. Pola Pena da Meda para baixo e dá a volta á Pena de Iriz. Ai, non sei. Será mellor baixar pola Pena da Meda para baixo. E a cando veñamos vimos pola Pena de Iriz. Pois eu pola Pena de Iriz non sei ir. Ai, pero... E pola Pena da Meda por Gaiteiros eses tampouco. Xa che diremos. E aquí iba todo pola nosa dereita. Bajaba a esta. Bueno, pois se vas por aquí abaixo, xa te metes aí. Teste que ir a modo que a pista é estreita, se aparece outro, tedes que coller os dous, claro. O outro día atopamos un camión e foi moi mal para pasar, tuvo que dar marcha atrás. Non hai por que seguir máis adelante, non? No, si, para ir á Pena, si. A que pena, ó. A unha pena que hai elegante, que é onde buscar o levareo. Había carreiras aquí de tractor. Aquí antes había unha romería o 15 de agosto, ou cando era, Santa Mariña. A xente viña comer aquí á beira do río toda.